Ante todo, boa tarde. Grazas por estardes aquí con este sol de verao de San Martiño que temos, que convida máis ben a pasear pola beira do Miño, e non virei aquí a escoitar o aburrido historiador. Tamén quero, por suposto, dar os parabéns por esta actividade, agradecer o convite, como podía ser menos, ao Concello de Tomiño, a Alcaldía de Tomiño, a alcaldesa, e máis a Natalia, que organizou todo. E, ademais, desa circunstancia de que ambas as dúas, en anos diferentes, foron alumnas miñas na Universidade de Santiago de Compostela. A directora do centro, pois, antes non me daba de conta, pero agora sí que me vou dando de conta, tamén foi compañeira miña, ainda que de promocións diferentes na Facultade de Historia. Sei que, ao final, como se adoita dicir, este país é moi pequeno, coñecémonos todos. E se arrañamos un pouco máis, somos todos parentes. Ben, non é a miña intención repetirlles o que xa está dispoñível en algunha das biografías xa publicadas sobre os nosos ríos, nesa ben documentada exposición que teñen aquí a carón, e cuxa visita la recomendo, nin tampouco lles vou fornecer detalles da vida persoal e da biografía de don Antón Alonso Ríos aos seus familiares que aquí están presentes, que supoño que en moitos casos terán máis fontes, máis directas do que min. En dalí que, cando me propuxeron vir falar aquí, como adoita acontecer, un di primeiro, sí, vale, vou, e despois, agora que lles conto. Propuxen a Natalia o título de un activista entre dous mundos. Isto ven dun artigo, dun libro moi bonito sobre sicilianos entre dous mundos, dun historiador norteamericano, Debussy, que se chamaba Radicais sicilianos entre dous mundos. Pola época de Alonso Ríos. Os sicilianos en América non só foron Vitos Corleones, non só foron mafiosos, foron artesáns, foron labregos, foron traballadores, e moitos deles foron sindicalistas revolucionarios que moitas veces facían unha vida de cabalo entre Sicilia e Nova York, entre Sicilia e Bos Aires. De algún xeito, parecíame a min que este tipo de andaina, este tipo de trayectoria entre dous mundos, era algo que caracterizaba moi ben a toda unha xeración de migrantes galegos que viviron unha vida entre varios mundos. Viviron os anos aquí, outros anos alá. E, ademais, algúns deles, como é o caso de Antón Alonso Ríos, viviron en diferentes mundos, tanto alá como aquí. E iso fai, de Antón Alonso Ríos, un caso, como direi despois, un tanto excepcional. Probablemente, debido a que non escreveu unha obra magna, como sempre en Galicia, de que sí escribiu varias obras, o pensamento na patria galega, a cultura galega na súa dimensión americana, etc., non pasou, digamos, o legado do galeguismo republicano á xeración posterior coa forza coa que o fixo Castelao. A súa tráxica fin tamén denotaba o feito de que a figura de Antón Alonso Ríos, dende os anos 70, caera un tanto no esquecemento. De feito, hai un libro moi curioso da María Victoria Fernández España, unha das fundadoras da Alianza Popular, que se chama Los hijos cautivos de Breogán, no que ela conta unha viaxe a Bos Aires, que fai a mediados dos 70, e ali coñece un señor que se chama Antón Alonso Ríos. Ai, mira, que interesante este señor, cando lle di que ten esas memorias, o libro sobre a súa andaina como esmolante, de aí ven o contacto, despois que con Emilio Álvarez Blázquez, co editorial Castrelos, para publicar a primeira edición do señor Afranio como Me Risperas Cadoupas da Morte. O curioso era que tivo que ir unha señora, como daquela se chamaba Totora, moi peculiar, unha sorte de Esperanza Aguirre a galega nos anos 70, non? Para poñelo un pouco en contexto, para decatarse de que, olla que en Bos Aires hai xente de outra xeración, de outra época, que garda unhas memorias moi interesantes das que aquí xa non sabemos tanto, non? E, de feito, Antón Alonso Ríos reúne varias características, non? É unha figura invocada e recuperada dende diversas perspectivas. É un político agrarista, un exponente do agrarismo, sobre todo o agrarismo Baixo Miñoto. Despois da Federación Provincial Agraria, o agrarismo Baixo Miñoto tiña unha serie de características un tanto peculiares dentro dos movimentos sociais da Galiza da época.
Era un político galeguista, pero un político galeguista un tanto sui generis, non viña das Irmandades da Fala, fixérase galeguista, ainda non sabemos moi ben como, en Pos Aires, e sempre mantivo un pé, digamos, cun tipo de galeguismo máis popular, pero igualmente con certos ribetes moi radicais. Era pedagogo e educador, disto xa lles van falar mañá, ao mesmo tempo foi un fuxido, un tipo moi particular de fuxido, despois da caída do último núcleo, derradeiro núcleo de resistencia, prácticamente, xunto coa Gudiña, de Fideis a República, aquí en Tui, pues, como é sabido, el conseguiu fuxir, agacharse, disfrazarse como esmolante, pasar así máis de 2 anos. E despois exilado. E ademais exilado a través do Portugal salazarista, que non era tan fácil. E niso tamén, na súa andaina como exilado, no seu percurso, se quere, como exilado, tamén se evidencian algunhas características un tanto diferenciais ou peculiares do exilio galego, como vou contar. Ben, como xa dixen, eu non lles vou contar, incidir nos seus datos biográficos, que naceu en Campo Rapado, en Silleda, pois é, como é coñecido, esta é a súa casa natal, e esa preciosa placa que lle puxeron, por certo, non sei quen viva agora nela, non sei se é familia ou... tampouco non lles vou contar, digamos, as diversas datas, os diversos fitos cronolóxicos. Eu, como xa dixen, vai se converter nun típico activista entre dous mundos, dos que tanto o Deza, a zona de Silleda, Bandeira en particular, pero non só Bandeira, Silleda, e tamén Lalín, como Baixo Miño ofreceron vos exemplos. Digamos que a emigración a Bos Aires, a emigración a Habana teñen diversos focos, é dicir, non emigraba toda a xente de Galiza aos mesmos puntos, e unhas parroquias podían emigrar máis cara a un destino, outras máis cara a outro. Aquí, pues, por exemplo, ten o caso de Barrantes, onde había moita xente no Río de Xaneiro, pero despois tamén había moita xente en Bos Aires. Podía haber unha parroquia en concreto que despois seguía un camiño totalmente diferente, e ademais aquí a cercanía, obviamente. Portugal tamén facía que a emigración a Brasil tamén fose moi común, ou unha emigración a Bos Aires diferida, primeiro a Santos, no Porto de Santos, e despois a Bos Aires. Pero un dos puntos fortes, digamos, de emigración cara a América, de emigración galega cara a América, no primeiro terzo do século XX, é precisamente o Baixo Miño, e ademais o Baixo Miño vai ser un viveiro inesgotável, diría case, de dirixentes das sociedades microterritoriais galegas, o que se deben chamar as sociedades de instrucción. Toda a zona que vai, digamos, de feito, a primeira sociedade de instrucción en Bos Aires, créase en 1904, de Fornelos da Ribeira, como ben saben, Concello de Salvaterra de Miño, ainda que pegado a Ponteareas. A sociedade La Concordia. Pola conxunción de 3 factores. 2 emigrantes de éxito, que teñen unha fábrica onde traballan todos os de Fornelos, máis Rogelio Estevez Cambra, un home que fixera certos cartos, certo renome na sociedade argentina, que non vivía en Bos Aires, senón en Bahía Blanca, pero que tamén apoiou a constitución da sociedade. Ponteareas era outro ponto forte, digamos que se estendía toda unha mancha que ia até a Guarda. Ainda que esta Guarda, por razóns X, que agora non vou detallar, tiñan unha forte presenza, por exemplo, en Porto Rico. Eu recordo sempre cando tiña alumnos, agora esta memoria xa se vai perdendo, pero hai uns anos cando tiña alumnos de diferentes procedencias, entón dicía, seguro que tías de tal sitio, seguro que... Aí foron a México, non? E quedámase todos, como sabe? Pero bueno, ás veces tamén metía a pata, E dicía, non, pois non, ia a Venezuela, bueno, perdón. Pero a outra zona, tamén moi ricaz en emigrantes, en cadros das sociedades de emigrantes, era precisamente o Deza. Silleda era unha desas zonas, Lalín, varias freguesías de Lalín, porque, bueno, como saben, Lalín é un concello moi grande, e dentro dele hai moita variedade, pero, digamos, as freguesías que máis ben tiraban, estaban pegadas a Bandeira e Silleda, eran as que fornecían maior número tamén de líderes de sociedades de emigrantes achegados ao movimento obreiro. E máis, unha delas,
unha delas, por escuela en Bandeira, pois tiña orixes vencellados a un grupo pseudo-anarquista que editou unha primeira etapa do xornal El Despertar Hispano, que despois foi El Despertar Gallego. É dicir, había aí unha certa solidariedade de comarca de orixe, de bisbarra de orixe, de parroquia de orixe, que favorecía un humus, digamos, moi vizoso para que aí surdisen líderes. Hai moitos nomes que a historia xa nos recorda. Ángel Martínez Castro, Outerelo, outros máis, pero algúns ficaron, como o caso de Alonso Ríos. Pero eso tamén explica unha cousa, porque Alonso Ríos, sendo de Silleda, despois non sai deputado, acaba aquí, durante a Segunda República, como mestre. Son precisamente eses vencellos persoais. E aquí non acaba en Monterroso, nin acaba en Antas de Ulla. Obviamente, eran núcleos que se coñeceron que trabaron contacto en Bos Aires. Creo que definía a estes activistas, a estes radicais galegos entre dous mundos. Bueno, primeiro eran de orixe vilega, todos eles. Non aditaban vir das parroquias máis rurais. Moitas veces eran fillos de pequenos comerciantes que pola súa vez obtiveran algúns cartos coa migración interior, posuían certo nivel de formación. No caso de Alonso Ríos, que é case excepcional, como é sabido, fixo a carreira de magisterio en Compostela, foi apadriñado por un pedagogo naquela altura bastante coñecido, Vicente Fray Zandión, mesmo lle ofreceu dar unhas aulas, logo volveu a súa freguesía natal, por problemas de saúde, parece ser. Isto tamén indicaba un terceiro factor. Eles non eran exactamente labregos, pero mantiñan vencellos co rural. Eran a xente que podía liderar os labregos. Isto é fundamental para entender o principal movimento social da Galiza do primeiro terzo do século XX, co agrarismo. O agrarismo non son os campesiños que se autoorganizan, son labregos que se organizan porque hai xente que os organiza pola súa vez. E que son esta xente que está a medio camiño entre o rural e o urbano. Dende farmacéuticos até mestres pasando. E que son os que desafían moitas veces o poder das elites municipais, vencelladas os partidos da Restauración, clans, que se adoitaba chamar cacique, para entendermos, ainda que isto é unha definición moi laxa. E que os apoiaban moitas veces porque eran a única maneira de crevar dende a base o clientelismo político. Alonso Ríos emigra a Bos Aires no 1908, como é sabido, segue o trazo de varios irmãos que emigraran coa anterioridade. Isto tamén era bastante típico. Tiña redes, tiña onde apoiarse, tiña coñecidos, tiña formación. Normalmente non emigra o que quere, senón o que pode. Isto é unha primeira lección. Non emigraban os máis pobres de todos. Agás que quixesen ir a Brasil porque o goberno brasileiro lle subsidiaba a pasaxe. Pero os galegos, na súa grande maioría, preferían emigrar por mecanismos persoais, é dicir, por redes persoais, autofinanciándose a pasaxe ou deixando que un familiar, un conveciño residente en Río de Xaneiro, Bos Aires ou Habana lles axudase a financiar a pasaxe, é porque dispuñan simplemente de algo de terra, aínda que fose en réxime de propiedade imperfecta. Isto é unha razón pola cal os galegos, igual que os miñotos, igual que boa parte dos asturianos, se podían permitir emigrar nunhas condicións nas que non se podían permitir emigrar os andaluces, que simplemente non tiñan nada de terra para ofrecer como garantía dun empréstimo. Nunha época, primeira década do século XX, na que as pasaxes transatlánticas baixan bastante de prezo, máis así a todo. Non era voar con Ryanair, non se pensen que era como voar a un Ryanair por 20 euros. Había que aforrar, normalmente eran 4, 5, 6 meses de aforros de soldo dun traballador cualificado, como mínimo. E isto non estaba ao alcance de calquera. Non sei se Alonso Ríos emigrou en terceira clase ou en segunda clase, pero é posible que emigrase en segunda clase, que viaxase en segunda clase. Todo o mundo, grazas á película Titanic, aprendimos eso de que hai diversas cubertas, non? Que
pois isto era así, non todo o mundo emigraba en terceira clase, moitos emigrantes de certa formación, cualificación, con algúns posíveis, xa se podían permitir emigrar en segunda clase. E estes emigrantes, despois, pois seguían, non seguían, digamos, o percurso percorrido habitual da maioría dos emigrantes galegos non cualificados ou escasamente cualificados, neste caso en Bos Aires, que era traballar en oficios pouco cualificados do sector terciario, ser dependentes de comercio, changadores, serán mulleres máis adiante mucamas, é dicir, criadas, etc. Ou traballar, se ian para Avellaneda, traballar, digamos, nos matadoiros ou nas usinas, como dicían na Argentina, nas centrais eléctricas. Non, Antón Alonso Ríos chega ali, revalida os seus estudos, é profesor de Historia, é mestre, e, en algún momento, achégase, sabemos que se achega, o socialismo. Achégase o socialismo argentino. A que socialismo? Ben, a un socialismo que era un socialismo guesdista, por decir, un socialismo, se queren, máis ben socialdemócrata, era o socialismo de Juan B. Justo, de Juan Bautista Justo. Era un socialismo que tiña moitos puntos en común coa tradición do republicanismo no sur de Europa e que consideraba que o factor fundamental de modernización dunha sociedade, do cambio social, era a educación. É dicir, a xente tiña primeiro que tomar consciencia dos seus dereitos. Como tomaba consciencia dos seus dereitos? Mediante instrucción. O programa das sociedades de instrucción, a ver se alguén atopa Alonso Ríos, o mellor está, non sei. É unha cousa que distingue bastante o caso de Bos Aires a respecto do caso da Habana, é que, mentres na Habana, os galegos que se integran no movemento obreiro, que se achegan ao socialismo ou ao comunismo nas sociedades de acollida, se desinteresan bastante do que é, digamos, a política cara ao país de orixe, se desinteresan bastante de participar nas sociedades étnicas, porque para eles pues era isto, era cadros de teatro amador, eran paparotas, eran picnics ás orelas do Prata, eran, bueno, actividades lúdicas pero pouco revolucionarias. En troques, na Argentina, nomeadamente en Bos Aires, se que hai un grupo bastante compacto de líderes, con certa cualificación, moitas veces tamén pequenos comerciantes galegos, moitos deles baixo miñotos, que participan no socialismo argentino, que van ás casas do povo do centro de Bos Aires, e que despois se interesan por achegarse ao mundo das sociedades de instrucción e configurar dende elas unha plataforma de agitación política. A idea era moi simple. Bueno, os emigrantes se xuntan, como ben sabemos, o máis difícil da movilización política é conseguir que a xente, a xuntar a xente. Unha vez que tes a xente xunta, despois xa podes guiar por un lugar ou por outro. E o que temos que facer é ir, a pouquiño, inserindo os nosos ideais de redención de Galicia e de España a través de educación, a través, digamos, da reforma social. E isto, pois, conseguíase, mesmo en festas como esta. Esta é unha foto que está no centro de la Lin de Bos Aires, que me deron, mesmo de capa duns dos meus libros, e o cadro teatral da Sociedade de Hijos de Silleda. As típicas obras de teatro amador, das que moitas delas só coñecemos os títulos, os seus autores. Aí coñezo un par de casos, unha de Bandeira, outra de Rianxo. Soían ou adeitaban ser obras nas que se recreaba o ambiente local. Por exemplo, sei que en algún caso, sobre todo aquí ao lados de Salceda, pois ten obras no que recreaban os ranchos, este tipo de temas, con crítica aos caciques, con propaganda agraria, en un galego moi interferido por modismos porteños. Por exemplo, algunha destas obras, os oponentes políticos chamábaselles mazorqueiros. E me dirán, que mazorqueiro iso que é? Pois é unha palabra argentina, mazorquero, partidario da mazorca, é dicir, os oponentes do general Rosas. Entón, digamos, unha maneira pejorativa de dirixirse ao oponente político. Se vostedes recordan esa grande saga de Coppola, O Padriño, recordan sobre todo a segunda parte, na que Vito Corleone e Clemenza entran nun teatro e están ali representando unha obra en napolitano do emigrante que recebe a carta da mama. Bueno, pois,
digamos que a calidade artística era dese estilo, non? É dicir, xa se lles ve, digamos, aquí a estes vos señores que pues, algo ensayarían, pero que probablemente o teatro non era o seu. Ese, probablemente, unha caricatura do indiano, do retornado fachen dos. Ben, Alonso Ríos colaborou na fundación de Hijos de Silleda, unha sociedade que dende os seus comezos tivo unha orientación agrarista, pedagóxica, estaba bastante máis orientada á esquerda do que estaba noutras. Isto era moi típico no mundo das sociedades de instrucción, que había núcleos parroquiais que se consideraban totalmente aparte. Moitas veces tiña que ver con redes de comunicación social de orixe. Eu aprendí moita xeografía de Galicia, por exemplo, estudando as sociedades galegas de Bos Aires. Cando un chegaba e es preguntaba aos de Campo Lameiro por que había esta sociedade e tal, non estaban con vostedes. Eu mirábame con cara de vostede, idiota. Non ve que estes son da parroquia non sei que están aí abaixo e non teñen outra relación connosco. Están máis... Vale, perdón, non? Era o mesmo, pois, os de Fornelos. Por que non están cos de Salvaterra? Porque Fornelos é Casa Ponteareas. Usted de onde saiu? Entre logo en Santiago fan profesora calquera. Bueno, xa foi aprendendo eses pequenos matices. Outras veces había sociedades parroquiais que esgazaban das sociedades municipais simplemente pois, porque lle interesaba un grupo de líderes, se cabreaban, entón dicían, pois eu son de, que sei, Figueiró, e voume con todos os de Figueiró, ese está. Non? De feito, pois, ás veces prosperaban, ás veces non. Ben, neses líderes era típico, na Sociedade de Hijos de Silleda, como despois en varias das sociedades do Baixo Miño, era típico unha mestura de socialismo, como se dice, socialismo reformista, republicanismo, máis ou menos excluído, agrarismo, e unha forte preocupación pedagóxica. Como xa expliquei, isto ademais é moito máis forte en Bos Aires do que en Habana. E a orientación do agrarismo destas sociedades dende a segunda década do século XX tamén é moito máis radical do que en Habana. E isto por qué? Eu penso que por dous factores. Primeiro, na Habana as sociedades galegas máis ben do norte e centro de Galicia, o sistema foral ten menos importancia. En troques, no sur de Galicia, no Baixo Miño, pero non só no Baixo Miño, as posicións redencionistas, non pagar os foros, oposición a pagar os foros, tiñan xa moito maior peso dende a primeira década do século XX. Isto trasplantábase a Bos Aires. E, de feito, moitas veces non hai que pensar que as sociedades de migrantes xurdían alá porque a xente tiña morriña, tiña gana de xuntarse, de comer cocido e tal. Non era algo máis complexo, había intermediarios, e moitas veces primeiro se fundaban as sociedades agrarias aquí, despois mandaban pedimentos de axuda, e iso facía de acicate, esporeaba, digamos, a fundación de sociedades alá, que pola súa vez comezaban a mandar remesas para facer escolas, por suposto, pero non só para facer escolas, mandaban remesas inmateriais. É dicir, as escolas tiñan que ser un baluarte, un factor de modernización, de creación dun novo cidadán, e a maiores debían os retornados e a acción das sociedades mediante a publicación de boletíns, etc., debía fomentar no campesiñado unha certa arela de redención. Non interpretaba isto como a Revolución de Outubro, senón sinceramente como creación dunha sociedade mellor. Unha sociedade mellor na que houvese transparencia política, na que non houvese corrupción, etc., etc. Temas polo que se ve moi bellos, ainda que ás veces parezan novos. Tamén Hijos de Silleda, unha das sociedades que está no grupo que promove a fundación da que foi a Federación de Sociedades Galegas, Agrarias e Culturais da República Argentina en Bos Aires, fundada no 1921, que basicamente era unha alianza de agraristas e socialistas con sociedades que proviñan na súa maioría do Baixo Miño e do Deza. Tamén de outros lugares, pero sobre todo deses dous puntos. Ángel Martínez Castro, de Ponteareas, asumiu a presidencia, Alonso Ríos asumiu a dirección do que sería o voceiro desta federación, que segue a existir, na rúa Chacabuco 955 de Bos Aires, e cuxo o presidente, por certo, faleceu hai pouco, hai 3 semanas, Paco Lores, co título El despertar gallego. Nas actas da Sociedade de Hijos de Silleda, por certo, este título causou certa rexouba, mesmo certa polémica,
as actas do Ceijo de Silleda, que está no centro da Línea de Bos Aires, bueno, busquei no seu momento cal fora o papel de Alonso Ríos. Realmente Alonso Ríos non ia a moitas das xuntanzas porque non tiña tempo, facía un dos seus homes de confianza, Victoriano García, creo que se chamaba, agora non recordo o nome. E como adoita pasar en case todas este tipo de asociacións, as xuntanzas ordinarias ia moi poucos, as extraordinarias, cando había que votar a nova asamblea, etc., entón se aparecía todo o mundo. E as festas ia absolutamente todo o mundo, claro está, non? É dicir, isto pasa en calquera asociación de veciños. Houve certa rexouba co título, que parece que se ocorreu a Alonso Ríos, dixo, como, despertar gallego? Eso quere dicir que estamos dormidos. É dicir, pensaban que os argentinos farían rexouba do feito de que, como os galegos están dormidos, hai nos que espertar. É moi típico da sensibilidade que naquele momento existía entre os medios societarios galegos, verbo dos estereótipos, máis ou menos cómicos, pexorativos, como se queira chamar, verbo dos galegos. Dentro da Federación de Sociedades Galegas sabemos que Alonso Ríos foi nucleando o sector galeguista, foi achegando as posturas de galeguistas que proviñan tamén foran emigrantes de segunda clase, pero que proviñan máis ben do mundo intelectual, eran plumillas da prensa porteña, como Eduardo Blanco Amor, e sindicalistas de esquerda que se fixeron galeguistas como Ramón Suárez Picallo, un ourensán, outro sadense. Este foi, digamos, o triunvirato que accedeu ao poder na Federación de Sociedades Galegas de Bos Aires dende 1925. Blanco Amor e Suárez Picallo incorporáronse, eles viñan previamente un do sindicalismo, outro Blanco Amor, de algunhas iniciativas culturais ben selladas ás Irmandades da Fala en Galicia. Realmente o que viña da tradición do incipiente nacionalismo galego, grazas ao feito de que en Ourense fora discípulo de Vicente Risco, era Blanco Amor. Os outros dous casos son dunha evolución gradual cara ao galeguismo, que parece ser, digamos, bastante espontánea. Alonso Ríos é unha das figuras principais, é ademais alguén que precisamente pola súa maior sensibilidade socialista é quen de tender pontes co sector socialista e fortemente antigaleguista da Federación de Sociedades Galegas. No 1929 a Federación esgaza en dúas polas, hai dúas verquentes, unha sector galeguista que se chamou da Rúa Belgrano, que se estableceu na Rúa Belgrano, e outra da Rúa Mitre, se foi a Rúa Mitre. Ben, é unha historia xa contada entre outros por min, así que non a vou repetir. Alonso Ríos leva a cabo toda unha serie de iniciativas, son os anos hiperactivos para él, por exemplo, a adquisición da casa de Rosalía de Castro con fondos dos emigrantes, ou participa na campaña para que os emigrantes recadasen cartos con destino á construción da residencia de estudantes da Universidade de Santiago de Compostela, o que hoxe son o Colexio Maior Cadarso, Rodríguez Cadarso, a Franco e como se chama outro. Bueno, eses, os tres que todos coñecemos no campus, o Fonseca, eses foron construídos con cartos dos emigrantes e un dos que estivo na promoción foi precisamente Alonso Ríos. Así que tedes que facer algo ali tamén. Estaban todas. Era un pouco o pirixil de todos os mollos. Non só el, pero era un deles. Dendalí que non sexa de extrañar que no 1931 chega a República, bueno, primeiro está na fundación da Orga, a Organización Republicana Gallega Autónoma, que fora unha alianza entre un minoritario sector galeguista republicano, sobre todo da Coruña, con vistas á fundación da Segunda República, e que en Bos Aires atrae a este sector galeguista e agrarista. Cando se funda a República, eles consideran que teñen que intervir de contado na política galega de maneira directa para conseguir que Galicia teña un estatus federal, de Estado federado, dentro da República, ou polo menos loitar pola súa autonomía. Bueno, é unha iniciativa para que vaya unha delegación de emigrantes, todos lembraban o caso dos emigrantes irlandeses, o seu apoio ao nacionalismo irlandés en América, e tendo o Centro Galego de Montevideo propónse que vai unha delegación dos galegos de América,
Delegación que, ademais de Constantino Sánchez Mosquera e Xulio Sigüenza, presidente e secretario do Centro Galego de Montevideo, que, por certo, en 1936 acabaron os dous apoiando o bando franquista, foron un emigrante bastante acaudalado de Forcarei, Campos Couceiro, Eduardo Blanco Amor, Ramón Suárez Picallo e Alonso Ríos, que foron recibidos aquí con grande expectación. Por que foron recibidos aquí con grande expectación? Porque parecía que por primeira vez a Galiza de Alenmar, aparte de mandar cartos, aparte de mandar fachendosos indianos, enviaba unha representación de peso para participar de maneira proactiva no que se agoiraba que ser un tempo cheo de esperanzas na renovación de Galicia. Non é que non houbera casos xa de retornados que participaban no movimento agrario, que mesmo loitaban polo poder municipal, que participaban en movimentos sociais. Había moitos, moi dispersos. Pero, o caso de Salvaterra de Miño, por exemplo, onde un dos, a ver se me sei o nome, Ramón Mariño, foi alcalde na Segunda República, pois un retornado de Bos Aires era o enviado da Unión Progresista Salvaterra de Miño en Bos Aires, que despois retornou, era o encargado de informar cada mes os porteños como se ian investindo os seus cartos nas escolas, que se facía, etc. etc. Son unhas cartas moi divertidas porque basicamente viñan dicir, estes carallos o único que están interesados en montar festas, non fan máis que debater entre eles, queren que ao que máis lles interesa é se a escola se pon nesta parroquia ou naquela, e non se poñen de acordo, normalmente sempre dicían hai que poñelas no centro, hai xente que quere mandar os seus fillos a escola, pero despois resulta que se desentenden da sociedade agraria, etc. etc. Bueno, pero máis alá de todo isto, son informes que tamén notaban, enviaban os dalá unha certa imaxe, unha certa descripción de como ian mudando as cousas aquí. Alonso Ríos fai unha viaxe propia. É dicir, porque el primeiro vai a Barcelona e vai visitar o líder da Esquerra Republicana de Cataluña, presidente da Generalitat Provisional, Francesc Macià, un persoaxe un tanto quixotesco que protagonizara un tento de invasión cun grupo paramilitar, vencellado ao seu partido, Estat Català, que dera unha xira por Sudamérica para recadar apoios para a causa catalanista en 1928 e 29, e el coñeceu a Macià en Bos Aires nun mitin na Casa Suiza en 1928. E ficou, Macià exerceu un certo influxo, unha certa fascinación. Entón, do mesmo xeito que Macià, o 14 de abril do 31, proclamou a República Catalana dentro da República Federal Española, pois Alonso Ríos, cando chega a Galiza, primeiro hai unha asamblea da Orga, pro estatuto, el dáselles aos galegos de América unha certa presenza, unha forte presenza simbólica, mesmo Alonso Ríos, que preside a asamblea, pero despois, nunha certa routada, a que se lle ten dado máis importancia que realmente tivo, pero non deixa de ser significativa, pois Alonso Ríos decidiu, en xuño de 1931, facer un acto de proclamación dunha xunta revolucionaria para proclamar a República Galega. A República Galega que se entendía que era unha medida de presión para forzar que a Segunda República fose federal. Pero sí que, digamos, mostraba cal era o seu talante, non? Era un home impulsivo. Eu non chegaba a coñecelo, pero dicían que era un home impulsivo. Nun artigo que escribiu naquela altura o vedraño dirixente do galeguismo, bastante conservador, Vicente Risco, que non publicou en Galicia, senón no País Vasco, publicaba cando crónicas no xornal do PNV Euskadi, e que se chamaba este artigo Los que vienen de América. Referíase Vicente Risco indirectamente a xente como Alonso Ríos, tamén a Suárez Picallo. Viñan dicir que traían un novo impulso, novas ideas, nova mentalidade. Non eran teóricos, e isto é verdade, nin Alonso Ríos nin Picallo foron xa máis teóricos. Eran sobre todo homes de acción. Dicía, son máis políticos ca nós. Que ten en conta que a maior parte dos políticos das Irmandades da Fala, na altura do ano 31, pois eran escritores, eran
xente de formación, pero moi pouco experimentados no que era a xitación política. E conclúe a Risco e unha seiva nova son necesarios a condición de que non se lles deixe a eles únicamente a dirección da Galiza futura. Como dicir, cuidado que estes de cando en vez son perigosos, teñen ideas raras. Non? Pero, veña a decir, complementan a nosa, complementan, digamos, o noso labor político e cultural vense axudado da súa fogosidade, non? Da súa hiperactividade. Alonso Ríos non saiu deputado, vencellouse veu aquí a Tomiño, dirixiu as escolas Aurora del Porvenir, todo parece ser que o vencello viña de Bos Aires, claramente. Tivo unha actuación salientada no seo do agrarismo pontevedrés, crea a Federación Provincial Agraria, nun contexto no que tiña que competir sobre todo coa atracción que o PSOE, o Partido Socialista Obrero Español, se exercía sobre unha parte do agrarismo baixo miñote pontevedrés. Vencéllase tamén o Partido Galeguista, desde que se funda o Partido Galeguista no decembro de 1931, pero só sería deputado no febreiro de 1936, por pouco tempo. Non parece que o seu labor como deputado fose especialmente prolífico, mesmo alusións de outros deputados galeguistas ven dicir que Alonso Ríos non era un parlamentario, realmente non tiña un talante como parlamentario, como negociador, pero, como todos sabemos, o que veu despois impediu que Alonso Ríos puidese tamén aprender moito do labor de parlamentario. Ben, en todo caso, xa nesta altura, Alonso Ríos o que fixera fora trasladar a Galiza síntese porteña entre galeguismo, entre socialismo reformista e agrarismo que se xerara no seo da Federación de Sociedades Galegas de Bos Aires, unha sorte de proxecto populista de esquerda, tendencialmente de esquerda. O Baixo Miño fora, neste senso, un terreo especialmente vizoso, especialmente favorable para que xermolasen esas ideas. Bueno, como sabemos, xullo 36, como dicía outro, pasou o que pasou, a peripecia de Alonso Ríos disfrazado de esmolante portugués, o señor Afrani, sen dúbida, unha historia fascinante, que non vou repetir aquí. Non sabemos se Alonso Ríos contou toda a verdade no seu libro. Non sabemos se houbo, isto teñámoslo en conta tamén, non sabemos se houbo xente que sí, o mellor o recoñeceu, pero case todo fixo que non o coñecía. É posible tamén. Pero, bueno, eso non é máis importante. Hai que dicir que cando el consegue pasar a Portugal, é bastante significativo como Alonso Ríos foxe do país, do Portugal. É dicir, un dos caracteres específicos do exilio galego de 1936, a respeito do exilio republicano español clásico, é que o número de exiliados é relativamente baixo. Puxémonos a contalos, hai uns anos, bueno, teño contado isto, de paso fago meu propaganda en algún libro, o que é certo é que son relativamente poucos, non sabemos se chegan até 3.000, pero é que as circunstancias eran complicadas. Galiza era unha ratoeira, o mar ou o Portugal salazarista. Algúns tiñan, sobre todo, das zonas fronteirizas de Lugo con Asturias, tiveron a oportunidade de chegar a Asturias. De feito, Alonso Ríos, nun primeiro momento que quere chegar a Asturias, unirse ás forzas da República, logo non pode. A única alternativa que lle fica é a emigración ao exilio directo a América dende Portugal. Porque, claro, en Portugal mandaba Salazar. Portugal, o control de fronteiras é asumido dende bastante axiña pola policía política, pola Policía de Vigilancia e Defensa do Estado, o que despois foi a PIDE. Por que razón? Porque os gardiñas, os guardas de fronteira tradicionais, que normalmente eran das zonas de fronteira, vencellados a familias de fronteira, facían a vista gorda perante os fuxidos. Había moitas relacións de parentela, redes de contrabando,
fin, a xente aproveitaba, e moitos labregos do norte, sobre todo a raya seca, pero tamén parte da raya húmida, bueno, de aquí, aproveita moito labregos portugueses, tiveron mao de obra barata grazas a poder empregar galegos republicanos ou que ás veces simplemente non querían ir á guerra, eran fuxidos do servizo militar. Alonso Ríos o que consegue en Portugal é apoiarse en dúas redes alternativas, diría ata tres. O que el conta, polo menos, cando está en Portugal, é que agáchase na casa de tomiñenses emigrados en Porto, no Porto son recordos en outro lugar, camaradas ou, digamos, activistas do Partido Comunista Portugués, que eran os que eran quen de manter unha certa organización de resistencia en tempos de Salazar, cuáqueros, é dicir, algunhas organizacións filantrópicas baseadas no Porto, e que ali o que fixo foi, nada menos, que escrever a Argentina que lle mandasen os documentos de identidade dun parente, dun seu curmán, se non recordo mal, que estaba morto. O curioso é que no arquivo Oliveira Salazar, pois algún eco chegou, a ver se atopo a cita, algún eco chegou da peripecia de Alonso Ríos, porque non houbo moitos que o conseguiron. Parece ser que, ademais, as características físicas da persoa cuas identidades suplantou non eran ou eran relativamente semellantes, por tanto, nunha época en que non se utilizaban aínda nin pegadas dactilares nin os métodos sofisticados de hoxe, era relativamente fácil facerse pasar por outro. Bueno, eu quería atopar a cita, pero por alguna razón, pois agora mesmo non atopo. Pero en todo caso, no arquivo Oliveira Salazar da Torre de Tomba é un informe da Policía de Fronteiras, onde se di que saben de individuos roxos, vermellos galegos, que conseguiron fuxir obtendo certidóns de nacimento falsas. E que conseguiron con iso embarcar cara a Argentina. É un documento datado pouco despois da fuxida de Alonso Ríos, o cal me fai pensar que a policía política portuguesa se enteirou pouco despois disto. Que é o que nos amosa esta peripecia? Pois precisamente esa característica do exilio galego. Son poucos, están, sen embargo, poden fuxir en parte por ser un pobo de migrantes, é dicir, son moitas veces as redes de migrantes establecidas en Portugal e na Argentina as que fornecen a cubillo, as que, digamos, facilitan a fuxida aos republicanos galegos, e trátase, ademais, dun exilio que, no fondo, retoma a rota de migración de tempo atrás. É un exilio, ademais, que non pasa pola fronte de combate. É dicir, un exilio dende Portugal directo cara a América. Non pasa pola zona republicana, non está fuxida ou a retirada cara a Francia, os campos de refugiados en Francia, etc. Isto tamén facía dos galegos ás veces un grupo tanto peculiar, tamén os que se ían, por exemplo, en barco ou en voo, dende as rías, sobre todo dende as rías altas, acababan na Bretaña francesa. Ou acaban despois reemigrando cara a Argentina. Bueno, Alonso Ríos chega a Bos Aires, é un exilio, como digo, en seu lado un tanto atípico, chega antes do que a maioría dos exilados galegos e galeguistas. O magisterio de Alonso Ríos e de Victoriano García, algúns dos líderes daquela, dos seus compañeiros, pois seguía a ter froitos. Neste banquete, como vostedes saben, o 90% de fotos das sociedades galegas de Bos Aires consisten en galegos diante de botellas e pratos valeiros, ou a piques de dar conta de. Bueno, pois esta polo menos antes parece que cantaron o himno de Riego internacional. Non sabemos, ás veces tamén cantaban o himno galego. Aínda moraría en Bos Aires máis de 40 anos, ten unha etapa, como vostedes saben, como membro do Consello de Galiza, logo como seu presidente, despois da morte, bueno, seu dirixente principal, despois da morte de Castelao.
Alonso Ríos publica varios libros, son libros nos que é difícil atopar unha liña coherente, de coherencia política, quero dicir. Alonso Ríos no ano 40, 41, tiña varios artigos, por exemplo, no periódico da Federación de Sociedades Galegas, despois, cando se retoma a publicación do voceiro galeguista Nosa Terra en Bos Aires, nos que falaba de que nada de partidos españois, temos que pensar en Galiza, unha radicalización temperá, que era moi típica dos exilios nacionalistas periféricos na AT 1944, a idea de que estaba todo perdido, así que aquí cada quen ten que ir polo seu lado. Cando chega a Castelao, Castelao en certo xeito eclipsao, é dicir, o mito de Castelao é moi forte. Polo menos na correspondencia de Castelao non se cita moito a Alonso Ríos. Non sei se chegaron a ter moito trato realmente. Tamén impresión, bueno, Alonso, o feito de ter familia en Bos Aires, pois probablemente tamén facía que a súa cotianeidade, a súa vida cotiá fose diferente da de outros exilados que non tiñan eses vencellos que sí que el tiña, non? Coa cidade, coa sociedade porteña. Isto tamén explica que Castelao eclipse bastante a Alonso Ríos, non? Alonso Ríos sempre está nas fotos, está nun segundo lugar detrás de Castelao. Mesmo a partires de 1944-45 prodígase pouco como orador ou como escritor de artigos. Basicamente segue as directrices do galeguismo que marca Castelao, a estrategia galeusca, confederalista, en fin, os postulados do sempre en Galiza. E despois, nos anos 50 e 60, Alonso é sempre unha figura que está aí, pero non diría que ten un papel protagonista. Claro, isto, xa para ir acabando, porque penso que xa falei bastante tempo, nos podría levar unha derradeira cuestión, non? Esa cuestión que no seu momento se plantexou por parte do escritor Xosé Luis Méndez Ferrín e outros, era se nos anos da transición Antón Alonso Ríos tería podido ser algo así como o Tarradellas galego. Había un referente de legitimidade do exilio, que era o Consello de Galiza. O Consello de Galiza non era exactamente un goberno galego no exilio, porque non entrara en vigor o Estatuto de Autonomía de Galiza denantes do estallido da Guerra Civil. Era unha agrupación de deputados que se consideraba fideicomisaria, é dicir, depositaria da vontade autonómica do pobo galego e que cifraba ademais unha legitimidade adicional no apoio, no encosto das sociedades de migrantes. Pero o Consello de Galiza sufriu unha serie de divisións nos anos 60, finais dos anos 60 tentase reavivecelo, pero Alonso Ríos xa daquela era un home relativamente maior, non? Ainda que foi bastante lonxevo, pero foi un home maior. Podría ter sido así a todo se a oposición aquí en Galiza tivese querido. Podíase ter traído no ano 77, 78, para dicir xa estou aquí, ser unha especie de, bueno, facemos acto de transmisión do legado do galeguismo histórico ás novas xeracións do galeguismo que agora deben negociar aquí a autonomía co presidente Suárez. Bueno, dificilmente, porque as dimensións e circunstancias do galeguismo político exilado eran moi outras, e do Consello de Galiza aquí se esquecera case todo o mundo. Isto non tiña nada a ver coa figura de Alonso Ríos, senón que, sinxelamente, era que o Consello de Galiza tiña as bases de partida moito máis febles. Pero tamén porque a mí tamén sensación, digámoslo así, de que o mundo da política do exilio non era o mundo de Alonso Ríos. Alonso Ríos era un axitador agrario, era un mestre, era un home que sabía facer a política dos emigrantes, pero non dos exilados. Eduardo Blanco Amor, no ano 45, ten un artigo moi bonito nun xornal porteño no que di, bueno, nosotros los emigrantes, chama o artigo. É ben dicir que nós, os emigrantes, sabíamos facer a política de unha maneira diferente, sabíamos como mobilizar a xente, non nos interesaban tanto as etiquetas de partido, senón máis ben os valores, senón máis ben as ideas. Sabíamos combinar, éramos flexíveis niso, tiñamos vontade mitineira, se se quere, e logo chegaron os exilados coas súas divisións de partido e de siglas, que se ties da CNT, que se ties do PC, que se ti non sei que. Entón aí, viña a dicir Blanco Amor, falando en Román Paladino, os carallanos todos.
Entón, moitos dos emigrantes deixaron de se interesar pola política. A mí dame a impresión de que Alonso Ríos era un home de acción, era un home tamén pola súa formación e orixe, polas súas características xeracionais, non era o típico político exilado que tiña que ser basicamente alguén que escribía moito, que tiña relacións parlamentarias, un amplo elenco de relacións con outros parlamentarios, porque o feito era que Alonso Ríos, fora de Galiza, era moi pouco coñecido. Castelao era coñecido, Alonso Ríos non. Por iso, podemos quizáis concluir que o activismo, digamos, a época do activismo republicano, galeguista, de esquerda e agrarista que simbolizaba Alonso Ríos, pois ficou mergullada pola historia, pero esperemos non por iso esquecida. Moitas grazas.